No, no. No, digo, a ver. Digo, a Mili, por ejemplo, este chaval que se chama... Ricardo. Ricardo non fucha a Mili. No. O sea, eres un inútil. Claro. Xa está. Tú agora hai unha guerra e tú que sabes facer? Nada. Nada. Eu, sin embargo, hai unha guerra e eu sei escribir a máquina con papel de calca. Eso o qué? Eso lévate... Bueno, hai países, como... Países nórdicos que xa van polo tema da Mili e en Francia fixeron unha enquisa e a maioría dos franceses dicen que volva a Mili, pero que caia na casa de veciños e pode ser que non caia na súa casa. Vamos por eso, están as señoras preparadas? Vaya nervios, en directo, Son as 10 menos 9 minutos. Pois vamos a falta Eva Iglesias, nada máis, non? Aplauso grande para a grandísima Eva Iglesias. Hola? Hola, hola. Que tal? Falo cos da Televisión de Galicia? Cos do tempo? Vale. Mira, non era que hoxe entraba a primavera? Sí, non? E por onde entra? Polos Pirineos? Non, digo, porque este frío non é normal. Home, non, coita unha cousa. Se estou pasando frío eu, que vivo en Gondomar, non me quero imaginar os que viven en Lalín. No, coita unha cousa. Ou poñedes unhas temperaturas máis ao xeito para a época do ano nas que estamos, ou eu non vos mando máis fotos para poñer nos mapas eses que poñedes, Como? Ah, que estou chamando a Xabarín Club. Ah, entonces nada, venga. Venga. Quería arrancar, mira. Que non che escapen os bichos, que che escapan os bichos, daí. Escapou. No. É que non lle tocaba salir ahora, pero escapoulle. Escapoulle, nada máis que estaba mirando para un lado, unha bella escapoulle polo outro lado. Ela oíu música e dixe, esta é miña. Joder. Esa que escapou é que fai de miña nai ou de outro? É tua nai? Esa é miña. Saleu torera, Tú como te chamas de nombre, teu personaje? Paca. Paca. Venga, vou. Arranco, vale? Paca! La madre que me parió. Que foi? Que frío pasei esta noite, desenchufo os congeladores. Do frío que fai, desenchufo os congeladores, o frío que fixo esta noite. Eso non é... Se tuvetes frío fai porque quixestes. Arrimar hasta min. Que non te arrimas a min na cama, pasaste frío. É que xa non debíamos dormir ni na mesma cama. Meus pais da nosa edad xa dormían en camas separadas. E cando querían facer o delicioso, facían... E viña un para o cama, e viña outro para outro. Non andaban remexendo. Non podo dormir contigo, que dúrmeseme o brazo. Dúrmeseme o brazo aquí debaixo. Pero ti non ves que dormindo xuntos é mellor, que así collese temperatura. Home, se fora con Billo en sí, seguramente collería temperatura, que é unha persona que ten ansia pola vida. Pero contigo tes os pés congelados. Eu non te soporto, ni no mes de agosto. Mira o que estou. Ay, vaya cuadro. Vaya cuadro. Bos días, compatriotas. Hola. Joder, puñéronse serios os de Jehová, Hostia. Claro.
Non lles facedes caso, os de Jehová pillaronse serios. Voy dicir outra vez, señores de Jehová, eu non podo ser testigo de Jehová porque eu non vin o accidente. Entón non podo ser... Pero meteron o informático no ejército tamén. Pero isto que desde que... Por favor. Para aí usted. Non son testigos de Jehová. É lo que son. Son os generales do Ulla. Ah, do entroido. Que desde logo isto do entroido está sendo sino das mans, Despois falamos da Bel Caballero ca Navidad. E aquí en Galicia, Xa. que vai chegar carnaval a junio. Madre mía. Son o General Castillo, comandante xefe do exército do tercio norte peninsular. Fale ben, por favor, que está nunha casa de fora. Fale normal. Son o General Castillo, comandante do exército do tercio norte peninsular. Ah, pero eres un general de verdad. Efectivamente. E que faz na nosa casa? Estamos casa por casa porque Europa se rearma. Pois que se rearme. Pero que se rearme fora da nosa casa, non? Que non me voy a tocar os collós. Vale? Moita gracia. Que a rearme o que a desfixo. Non vamos a facer nada. Pero non se ríe, me cago en... Ten a cara metida nunha cueva, este señor, E non me veña a mí. Quedoulle claro que se rearmen ustedes solos. Venga, chao. Hasta lunes. A que se refiere con rearmar? Estou falando de aumentar o gasto militar. Temos que prepararnos para a guerra. Pero que guerra? Pero... Ou estou eu loca? Pero que nos declarou a guerra? De momento ninguén, por eso hai que prepararse para a guerra, para evitar que haxa guerra, claro. Lóxicamente, non? Ah, hai que prepararse para a guerra porque non hai guerra. Eso é como para non ter fame non comas. Bueno, Entonces dixeron ao burro, o burro non coma así, non ten fame. Pero cando se acostumbrou a non comer o burro, morreu. Pois a nova nos pasar o mismo. Pero vamos a ver. Que é iso de rearmarse para unha guerra? Quero dicir, chámame loca, Pero ti si un sábado sales da casa cunha navalla no bolsillo, é que unha noite tranquila non vas a ter. Efectivamente. Como se sales con preservativo no peto, que queres? Lerele. No. vamos a ver, os americanos pretenden deixarnos tirados. Por eso creemos que Europa ten que armar o seu propio exército. Que lle dean os yanquis. E unha pregunta, o sea, cos yanquis non... E a quen llevamos comprar as armas, nos? Os americanos. Ah, entendido. O sea, nós os cartos para os americanos, non? O sea, como é a vaina? Entón, que lle dían aos americanos, pero que lle dían cartos, non? Hombre, que... Vale, bien. Ustedes entonces veñen aquí pidindo, como que ven pidindo para o domo. Pidindo cartos, non? Como da comisión de festas. Veñen pidindo un donativo. Estou aquí en busca de un recluta. Hello? Hello? Volve a Mili. Usted está ben. Quere deixar un minuto de... Volve a Mili. Dígolle unha cousa, alégrome moito de que volva a Mili. Eu fixen a Mili en Canarias e foi unha festa criminal. Alégrome moito de que volva a Mili. Pois a mí parece unha tontería. Por qué? Porque salen mellor preparados os da escola tallar que os que fixeron a mí. Bueno, faise o mismo na escuela taller que na Mili, fumar porros. Quer dicir, é a mesma historia. Señora. Quer dicir, non hai moita diferencia. Entón, que quere? A nos que nos interesa a Mili. Necesito levarme de aquí a un recluta. A un recluta. Perdón? Necesito levarme un recluta. Xa. Pero nós non, quero dicir, nós non temos fillos. Non aquí. temos fillos. Non temos Así fillos. que sentímolo moito. Xa. Pero... Oye, a ver, non intentamos tampouco, porque eu pensei que era... porque era No, cousa- eu no. pensei que un dos fillos era cousa túa. E dixenche eu, ocupaste tú? E eu que che dixen? Que me dixeches? Ocúpate ti, que ti eres sempre o que purga os radiadores e o que fai todo, dixen eu, será cousa del. Pero é que eu purjando eu solo non se pode facer fillo. Eu canseime de purgar, pero... Entende? Eu canseime de purgar. Ah, bueno. A ver,
Entón, ao final non tivemos fillos entre unhas cousas e outras, porque quedou a cousa así. O exército é un exército moderno, non nos importa o sexo nin a idade, ou seja que pode ser calquera dos dous, vaya, ou calquera... Sí, sí, vostedes mesmos. A que podemos ir a Mili nós? Por suposto, claro. Pasa que eu non podo. Tampouco. No, que me dera a mí ser unha máquina de matar como a este señor. Pero, no. Podo. E logo? Eu non podo porque eu teño unha enfermedad. Bueno, non se me nota, pero eu teño unha enfermedad que eu ao correr cánsome. Sin embargo, a mellor estou sentado e non me canso. Estou cansado de andar en médicos e non me saben que pode ser, non saben que pode ser. Pero eu ao correr, e canto máis corro, máis me canso. Sin embargo, estou sentado e non me canso. A ver se me dan co meu, pero claro, non me dan cita hasta o ano que ven, se non eu iba de 1000 amores. E vostede? Tú? Vostede. Eu? Para ir a Mili? Eu depende onde sea. Para ir á guerra? Donde é a guerra? Pode ser en Rusia, pode ser en Marruecos... Pode ser... Pois aclárense primeiro onde vai ser e depois veñan a buscarme. Pero que ten que ver, señorita? Home, que ten que ver? E que meto na maleta roupa de inverno, roupa de verán, porque o tempo en Marruecos non é o mesmo que o tempo en Rusia. Sabe, verdad? Usted me dirá. A ver. Primeiro aclárense ustedes e despois xa irán buscando a xente polas casas. Bueno, e non hai ninguén na casa que poda facer a Mili, entón? No. Únicamente... Túa nai. Como vai miña nai a Mili e ti estás chalado da cabeza? Ela como lle gusta meterse en todo, igual se mete. Como este señor está dicindo que lle dá igual a idade, que ten que levar a alguén dunha casa. Pois leva a túa nai e listo, Pero tamén pode levar a túa, lo? Vai túa nai tamén, pa a Mili. Pero viven as dúas nais con vostede? Sí, señor. é bonito ou non é bonito? Vivimos os dous con súa... Chamámoslle la casa de las tentaciones. Todos los días teño tentación de matarlas as dúas, sabes? Sí, sí. É preciosa a vida nesta casa, é unha preciosidade. Sí. Bueno, pois chámena se poden que vou pasar a revista, vale? No, a miña xa ten revista que non solta a ola da man, No, a revista, pasalle a revista como na Mili, joder. É revista. Chamos, a túa como te chama? Como se chama a túa? Paca. A miña Francisca. Mamá, miña sogra, vayan pa aquí. Vamos. Esta é miña vai, Francisca. E esta é túa Paca. Dirá usted, por que levan a bata? Por que levan a bata? Dirá usted, para non manchar a roupa de abaixo. Pois a roupa de abaixo ainda é máis bella que a bata. Pero, sin embargo, colleron esa costumbre de levar a bata e non é que lle la quita a cabeza isto. Señoras firmes! Cuidado, Que? Véselle boa forma, a verdad que creo que calquera de vostedes podería facelo cargo. Calquera das dúas vale po ejército, Do ejército. Po ejército do Sintrón, pero vale... Tranquilo. Señoras, collan estes obxetos. Espera. Voulles facer unhas probas para ver se son aptas para o servizo militar. Primeira proba, desfilar. Señoras, presenten armas. Bueno. No. Paca para arriba, Paca. Paca para arriba, ahí. Al hombro. Así de lado. Así, ahí. Y ahora ca outra mão, tra. Vale. Presenten armas, están presentadas, perfecto. ¡Arre, desfilen!
¡Para atrás, para atrás! ¡Para atrás! ¡Para atrás! ¡Acaba en el lugar! Eu non sei se vale para o ejército, pero tú nai para desfilar na Cibeles non está, No, no está porque non está moi venta. Madre Bueno, mía. moi bien. Que máis? Que máis? Que máis? Imos coa segunda proba, se lles parece. Como se chamaba? Cuerpo a tierra. No! ¡Pere! Home, no. Non lle diga cuerpo a tierra que esta xente está... xa lle queda pouco e se dices cuerpo a tierra métese no nicho. Entende? Se lle dices cuerpo a tierra, entérranse. Que cuerpo? De terra nada. Miña mai vai ir sin lápida. Vamos a enterrar que a cabeza de fora para que a conozca. Va a ferrar na lápida. Pois miña nai vai ir sin terra porque para iso comprou un panteón. Vete arriba no nicho. Canto Arriba máis de longe todo. teña mellor. Verdad, mamá? Cuerpo a tierra consiste en arrastrarse boca abaixo, todo recto, sen soltar o fusil, vale? Porque, perdón, podes arrastrar alguén boca arriba? Bueno, facendo... Vale. Si é Shakira, sí. ¡Preparados! Adiante. ¡Ar! No. Vale. No! Espera. Moita risa cas vellas, pero trae os chavales a ver se fa mellor. Ven pa aquí. Son Vai, vai. altamente cualificados. No, quero probarlo, eu. Ven para aquí, o informático tamén. Venga, mándalles aí desfilar aí a Rapaces, formación, cuerpo a tierra. 3, 2, 1, ar. A ver. Pero cuerpo a tierra. Vaya drama. Altamente cualificados. Vaya drama. Bueno, xa estaría o qué? Bueno, non, faltaría... Devolverlle as pistolas ás señoras. Sí. Fíome máis delas que de ustedes. Faltaría a derradeira proba. E a máis dura. Vale. Bueno. Compañeiro. A última proba. Terán que alimentarse deste manjar. Un alimento que fai vomitar ata as cabras. É a proba máis dura de todas. Esta xente está acostumbrada... Eu de usted tirarías dun helicóptero sin paracaídas, que eu creo que sea a prueba máis bonita. Eu tiraría, botaría pola playa a correr como a Montoya. Unha montoya, estas corren. Que é? Queren saber o que é? Teñen que comelo? Sí. É como se fose unha delicatessen. Vale? Esta bandexa que leva dentro insectos. Saltamontes. Pois vai no comer, eh? Mamá! Ah! Ah! Son madres gallegas, están acostumbradas a comer de todo, hasta a pescozo do polo. Esa xente dá igual. Come o que non quere ninguén na casa, eso foi así sempre. Cáscaras de marisco, a pez de peixe, todo. Espera, imos comprobalo, vale? Estades listas? Miña nai xa comeu. No, xo comeu, agora xa está. Home, mamá, que eres tú? Tú a dieta. De verdad. Pois Non entón... me acordaba que miña nai está a dieta, de verdad, sí. Entón, amigos, parece que xa temos candidata. No! Vale, veña comigo. Mamá, no. Antes de que vayas ti a guerra vou eu, mamá.
Ti non vaias. Vale, cariño, non Ande, chores, vou eu, non no. chores. No, deixirá a filla, deixei. Vou eu. Quedamos os tres Vou aquí eu. e listo, e logo. Deixei a filla logo, pareceme perfecta, a min váleme perfecto. Venga, cariño, ánimo. Venga, Paca, pois marchamos para o cuartel, vale, Venga, acompáñame. Non ter presa en volver. Non hai presa. Coítame. Dime. Quedas a cargo da casa. Sí, claro, que con tua mãe o camiño, quedou perfecto. Acórdate que miña nai ten a cadera nova. Llevo unha cadera nova a bella e a mí non me deixes cambiar a bicicleta e cambiarle a cadera a bella. Aténdeme, É que eu por flipo. favor, aténdeme. Pa que gastamos os cartos nunha cadera nova para esta señora? Se lle quedan 15 días, pero pa que lle quedan... Escoítame. Que mamá non se pode bañar sola. Como? Que xa sabes que non se pode bañar sola, mamá. E que non vai bañar, entonces. E quen a vai bañar? Quen queda aquí? Quen a vai bañar? Que? Ti! ¡Vámonos! ¡Venga! ¡Vamos para allá! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Un aplauso grande para él. Bueno, muy bien, ¿no? Muy bien. Xérono moi ben. Fixéstelo moi ben, non vades cobrar, pero fixéstelo moi ben. Xa sabía. Van a ser as 10:15 da noite. Vos sodes fans del Puma. Ai, xa. Joder, que che costaba dicir que sí, tamén, que tamén. É que eso tamén, fucha a cagar ahora ao final. Papa Real. Espera, vouche preguntar outra vez, Vos sodes fans del Puma? Sí. Aí está, moi bien. Está chegando xa, Está chegando, sí, foi dormir a sexta. Peinámolo e está xa en camiño, non? Está chegando ao plató, non? Sí, está por aí chegando. Non queda nada, non? Nos está... Como 30 segundos? Como 30 segundos eu como unha chuleta con patacas fritas aquí. Dice 30. Dádelle un aplauso a señoras, un aplauso delante para él. Moi ben, Que público temos, maravilloso. 10 a 14 minutos. 10 a 14 minutos da noite. Tu bicho a Puma, non o bicho ainda? Eu non, ti sí. Eu vino porque fun comer con él. E que comechedes? Joder, que eu pensei, vai comer marisco, vai Claro. querer marisco, vai querer marisco. No, Non? peixe blanco á plancha e auga. O sea, Estarase cuidando. eu en cuidarse ahora as 10 de últimas, E non tampouco lle lle vexo meteron moito. marisco? Nada de marisco. Peixe blanco, auga e un yogur. Natural. Sabes onde le vai comer? O chus, o clínico. Para comer así. Que? Ve ou non ve? Faise de rojar. Témolo. 10:15 da noite. Aí está entrando no plató. José Luis Rodríguez, el Puma. Maravilla. Vale. É un guapete, tío, Sí, señor, Te cuenta que ten 82 anos. 82 anos, como un pincel. Está guapísimo, 82 anos ten. Vale, preparámonos, vale, cambiámonos y en 6 minutos recibimos aquí no plató a José Luis Rodríguez, el Puma. Vamos. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Quiero que todos hagamos